Moitas grazas. Que tal, como estades? Ben, hoxe, como sabedes, é 15 de novembro e ademais de estar celebrando a lingua neste maravilloso evento, tamén se celebra o Día da Química, que coincide coa festividade de San Alberto Magno, patrón das químicas e os químicos, que está considerado o primeiro alquimista europeo. E aproveitando esta efeméride, gustaríame falarvos de química, galego e redes sociais. Pois ben, na nosa sociedade existen aínda moitos prexuizos tanto cara a química como cara ao galego. E con respecto á química, podedes escoitar ou ver moitas veces anuncios de produtos de alimentación ou cosméticos que nos falan que están libres de químicos ou que son produtos naturais sen químicos, cando en realidade a química é tamén moi natural. Un exemplo deste tipo de anuncios é que unha coñecida marca de café hai pouco tempo falaba que no proceso de desquefainización utilizaban só auga, nada de químicos. E ben, todos sabemos que un átomo de hidróxeno dous átomos de hidróxeno e un de oxíxeno, a fórmula química da auga, polo visto, non é química. Entón, para intentar derrubar estes prexuizos, ocorreuseme utilizar as redes sociais para poder desmitificar, como digo, certos conceptos que existen na nosa sociedade arraigados que pensan que a química é algo malo. Vouvos por algúns exemplos. Podemos atopar química, por exemplo, nos libros. Algúns dos compostos que están presentes nos libros e que lle outorgan o seu aroma característico son o furfural ou a vanilina. O furfural proporciona un olor doce e leñoso, mentres que a vanilina proporciona un olor a vainilla, como propiamente se pode entender. Pero tamén no caso, perdón, isto acontece nos libros antigos, e tamén no caso dos libros novos podemos atopar o peróxido de hidróxeno, que é un composto que quizáis así non vos soe, pero se vos digo auga oxixenada probablemente sabedes do que falo. Pois ben, o peróxido de hidróxeno é un composto que se utiliza na fabricación de libros para branquear pasta de papel. Entón, este composto é un dos responsables do olor a novo característico dos libros. Outro exemplo no que podemos atopar a química é un froito que consumimos nesta época, como son as castañas. Nas castañas podemos atopar auga, que prácticamente é a metade deste froito, que, como dixen con anterioridade, tamén é química, pero tamén podemos atopar ácidos grasos, como o ácido oleico ou ácido linoleico, tamén hidratos de carbono, como o amidón, ou azucre, como a sacarosa, e tamén compostos como o furfural e a gama butirolactona, que son compostos que lle outorgan o sabor característico das castañas, que proporcionan un sabor acaramelado, suave e doce, que enseguida podemos imaginar. Entón, a próxima vez que comades unha castaña, lembrade que dun xeito natural están cheas de química. Tamén podemos atopar química nas cores do outono. A clorofila é un composto que lle proporciona a cor verde ás follas e que, segundo o número de horas de luz, a intensidade é maior ou menor no ton verde das follas. Tamén temos a luteína, que proporciona a cor amarela das follas, o beta-caroteno, que fai que as follas sexan laranxas ou castañas,
E as antocianinas, que son un composto que lle proporciona a cor vermella característica ás follas e que se produce cando aumenta o nivel de azúcar nas follas. Pois ben, estes son algúns exemplos do que vos quero comentar para intentar desmitificar a idea de que a química é algo malo per se. E se con isto non abonda para convencervos, tamén vos quero dicir que podemos atopar química ata en nos mesmos. É dicir, nós tamén somos química. E que no corpo humano podemos atopar diferentes elementos químicos como o oxígeno, o carbono, o hidróxeno, o nitróxeno, pero tamén calcio, fósforo, potasio, xofre, sodio, cloro, magnesio e moitísimos máis. É dicir, que con isto poderíamos chegar á conclusión de que estamos de química ata as orellas. Pois ben, o que quero explicar con isto, a través das redes sociais, Twitter, Facebook e Instagram, nunha conta chamada Moléculas en Galego, bueno, ben, sei que o nome non é moi original, non estaba moi inspirado ese día, son moléculas, tan en galego, tampouco me pidades moito máis aquel día. Pero ben, a intención era aproveitar ese instrumento que son as redes sociais para poder divulgar ciencia en galego e facelo nun xeito sinxelo e rápido e así conectar con moita xente. E tamén quero mostrar un exemplo de que nas redes sociais hai moitas persoas que divulgan ciencia en galego. Gustaría mostrarvos unha pequena mostra, como é o exemplo do proxecto CEOS Galegos de Dosi Veiga, que, ademais, entre outras cousas, edita un calendario cunhas postais astronómicas moi chulas. A ver se vai o mando. Ben, tamén está o blog Cinción de Breogán, que traducen textos e artigos científicos dunha alta calidade. Quixera destacar aquí o mapa da química que traduciron hai pouco do inglés para o galego e aproveitando, como dicía ao principio, que hoxe é o día da química, non se me ocorre nada mellor que sacalo, porque explica moi ben todo o universo como resume que hai na química. Temos tamén, perdón, bueno, que Ciencia, portal de ciencia en galego, un portal xornalístico. Temos tamén o outro lado do espello, un blog de Iria Veiga, que tamén participou aquí o no LG por 15 na pasada edición, e que con quen tiven a sorte de colaborar. E a verdade é que non sei se está Iria por aquí, se está que levantaba, vale. Bueno, eu teño un problema con este blog, sinceramente, porque sempre que Iria sube algo, digo, wow, pois sí, tens razón, claro, faime reflexionar e penso, ah, pois é certo todo o que di. E dame moita rabia, porque non son capaz de atopar algo que diga, podo lle criticar, non estou de acordo contigo. Así que, Iria, por favor, sube algo co que non se poida concordar. É broma, é un blog fantástico, de verdade. Se non o seguides, espello.gal. Tamén temos o Son das Ideas, que a través de podcast divulgan física dun xeito moi entretido. Tamén Red Meteo, un blog de meteoroloxía de David Domínguez, onde dun xeito moi ameno e divertido podemos aprender todos os conceptos da meteoroloxía do noso día a día. E por último, quería destacar a canle de YouTube Xeoclip de Xacobo de Toro e Adela Otero, que divulgan dun xeito moi ameno e entretido conceptos de xeoloxía e que ademais esta canle ten xa numerosos premios tanto no país como fora. Pois ben, como vedes, é posible divulgar ciencia en galego. E de feito, faise. Malia trancos,
como o mal chamado decreto do plurilingüismo que pretende expulsar o galego das aulas de matemáticas, física e química e tecnoloxía, son moitas as persoas comprometidas coa divulgación da ciencia na nosa lingua e coa normalización desta nun ámbito tan importante como é o científico. Polo que coido que é interesante, positivo e necesario apoiar todos estes proxectos, igual que se me deu a min a oportunidade hoxe aquí. Polo que, moitas grazas.